A campaña de doazón de sangue estival Un alento de vida chega ao Porto do Son. A unidade de doazón de sangue pasará por diferentes puntos da comarca ao longo do verán. A fachada marítima de Porto do Son alberga dende esta mañá a unidade de doazón de sangue. A campaña estival Un alento de vida fai parada no municipio co obxectivo de incrementar as doazóns realizadas na localidade o pasado 2025, cando ascenderon a 281. Un ano máis se fai dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería de Sanidade, en concreto da Axencia de Donación de Órganos e Sangue. Unha campaña estival que comezou o 15 de xuño, que remata o 31 de agosto e que vai a percorrer máis de 170 concellos de Galicia. Por todo son, como sempre, unha vez máis, e queremos trasladar o agradecemento ao Concello pola súa colaboración, quere formar parte desta campaña, e o que queremos facer é un chamamento aos veciños e ás veciñas que non se esquezan de venir a doar. É necesario manter esas 400 dosis diarias de sangue para poder trasladarla aos hospitais de Galicia e para poder atender a moitos doentes. Pediu a colaboración da veciñanza e dos visitantes para botar unha man nesta campaña ao longo de todo o verán. É verdade que Galicia é unha desas comunidades autónomas que está por riba da media nacional en cuestión de doazóns por 1000 habitantes. Estamos a falar de 39 doazóns por 1000 habitantes, pero queremos seguir sendo máis e queremos seguir cumplindo todas as nosas expectativas. Nos fan falta esas 400 doses diarias e con elo é o que queremos traballar e difundir con esta campaña tan importante de un alento de vida. E apuntou que no que vai de ano xa se realizaron máis de 60.000 doazóns. Queremos chegar e superar incluso as doazóns do ano pasado, e para iso que queremos facer este chamamento ás persoas que xa son de por sí doadores, e tamén para aqueles que non son, que dende aquí da unidade de doazón se lles pode informar e animar. Son moitos as persoas que están hospitalizadas, que necesitan da sangue de diferentes grupos, e por iso é fundamental este xesto solidario. O director da xestión da Axencia de Doazón de Órganos de Sangue, José Luis Beiras, destacou a labor da Axencia durante todo o ano e a implicación da xente. Y agradecer también, por supuesto, a la población de Porto do Son, que siempre ha respondido de manera eficaz y muy amablemente a los llamamientos que siempre hacemos para la donación. Como bien ha de hecho la directora, necesitamos 400 donaciones diarias. Los enfermos que tenemos en Galicia no se van de vacaciones, están todos los días pendientes de una transfusión, y gracias a la solidaridad de la xente podemos conquerir siempre la atención a los doentes de Galicia. Non debemos esquecer que es siempre necesario todos los días, non un día en concreto, sino todos los días es necesaria la donación. A delegada da Xunta lembrou que no ano 2025 realizaronse 105.333 doazóns en toda Galicia, 3 puntos por encima da media nacional, en lo que levamos de ano, a día de hoxe se realizaron 60.000 doazóns. A campaña actual rematará en agosto e as unidades móviles pasarán tamén por Rianxo, Muros, Boiro, A Pobra, Ribeira e Noia.